Pois, fíxate que nas redaccións da época desos xornais vivíase unha actividade frenética porque había moitos acontecementos dos que informar que non se repetiran en décadas, como a chegada do home á lúa. Os xornalistas tiñan un dobre traballo, informar e sortear a censura, así que contaban o que podían entre liñas. Usamos unha canción como excusa para falar desa época apaixoante. Cóntame como che foi. Esta canción de Fórmula Quinta, de 1969, marcou toda unha época, como o propio grupo. A súa historia é paralela á nosa. Entre 1967 e 1975 colocaron varios números 1 nas listas de éxitos. 8 anos nos que país e sociedade cambiaron tanto que hoxe temos que pedir aos nosos avós que nos conten como lles foi nese longo camiñar. Atoparon a felicidade? Moito se falaba naquela prensa censurada do desarrollismo económico propiciado por unha ditadura que aínda pegaba forte, pero boa parte da poboación vía todo moi negro, tanto como a canción dos Bravos, éxito de 1967 en media Europa. En Galicia sabemos ben que miles de persoas tiveron que emigrar dende o rural ás cidades para gañar o pan. O desarraigamento foi a maior consecuencia. E a pesar de todo iso sempre hai esperanza. O turismo trae cartos e tamén aires de liberdade e incluso un inicio do que despois chamaríamos globalización. Quen nos ia dicir que a finais desa década unha canción nun dialecto africano ia ser número 1 en boa parte do mundo, o que entón chamaban civilizado. O paso a seguinte década foi tan vertixinoso nas portadas dos xornais como lento para os que vivían exiliados, tanto fora como dentro do país. Cando os Fórmula Quinta se despiden en agosto de 1975, non poden imaginar que 3 meses despois o país ia cambiar definitivamente. Pero esa é outra historia. Ai, que tempos, benvido Alejandro.